Este accidente tivo lugar na Nacional 540, unha estrada sobre a que pesan anos de reivindicacións dos usuarios para que se acometa a reforma integral do firme. Unhas queixas ás que se acaba de sumar a Asociación Independentes da Garda Civil, que alerta da perigosidade que presenta esta vía polo estado da calzada. Nalgúns tramos da Nacional 540 a pericia ao volante é imprescindible para sortear as fochancas e non deixar unha roda no asfalto. Pois habitualmente son as picadas das rodas, tamén danos nas llantas. Nalgún outro caso, como se desprende gravilla, pois pode haber ao millor arañazos na carrocería. Incrementouse exponencialmente o número de actuacións e de avisos por este tipo de feitos. Por sorte, a inmensa maioría son solamente danos materiais, pero bueno, todo debido principalmente ao estado das vías. Tamén, por desgraza, pode ter consecuencias moito máis graves. A dirección do vehículo pode sufrir unha desviación importante polo impacto cunha focha e sair o coche despedido. Débese extremar a precaución. Queda duda moitas veces de si evitala, atravesala polo medio, etc. Entonces, que consellos se poden dar? Evidentemente, aminorar a velocidade, si nos precede algún tipo de vehículo, incrementar a distancia de seguridade, non invadir o sentido contrario, non facer maniobras bruscas, nin frenazos nin aceleracións. Os usuarios levan anos queixándose do mal estado da vía e reclamando unha renovación integral do firme que nestes últimos anos se acometeu nalgúns tramos. Na meirande parte da estrada vaise tirando corrementos que de pouco serven con invernos chuviosos como este. As fochancas volven ao seu. Pídese unha mellora importante da Nacional 540, que é unha vía fundamental que conecta coa provincia de Ourense, e que xa leva mal desde hai varios anos, e a raíz destas borrascas que tivemos estes días, pois podemos comprobar todos como empeorou notablemente e que tamén requiere moito a nosa presencia. Unha obra aprobada polo Ministerio pero que non acaba de executarse. De momento, coa tregua das chuvias, estanse realizando traballos de rebacheado no treito de Calde, un dos que estaba máis deteriorado.